por exemplo, antes falaban do centeo, chamanlle o pan tamén. O... Sí. Como era o cultivo del? Como se facía? Imagino que ao longo do ano había unha serie de traballos para facer. Sí. Pois empezaba do Número de Santos. Ajá. Chegaba ya a do Número de Santos. A arada que leía o Número de Santos. Dábase lle unha arada rana. Chegaba a súa carne a leía o Número de Santos. Sabes, máis que... Para que a terra estuvera máis ou menos podre na primavera. Despois xa no mes de maio era a primeira arada que se lloraba, que se chama de crúa. A de crúa? De crúa. No mes de maio. Despois no mes de junio, no 20 de junio ou fin de junio, a vima, un arado romano. O arado romano era feito polos carpinteiros do pobo, con material do país, todo. Levaba a rabiza, que é un pau de rebolo, que ten a súa correspondente curva, aí, así, e depois torta así para amarillo. Esa era a rabiza. Despois se leva un pau no medio furado, se chamaba o pez piñeiro. E entón o pez piñeiro ao fondo da rabiza, dúas rabizas máis pequeniñas que chamábanse aviacas. Aviacas. E despois xa iba o timón, enganchado, desde a rabiza ao xugo das vacas, a traña. Xunxían as vacas, un xugo de madeira, por nais, pois xa levaban o que é a traña, o traxeiro, e entre a sujeción da aviaca e o timón, da rabiza e o timón, levaba outro pau, pero non sei carallo, por non sei. Porque senón escarrillaría, senón. Levaba como se fora unha tiseira, unindo o timón coa rabiza. Pero agora non te lle podo dar, non? Porque non se me venga a mexer. Bueno, bastante memoria técnica. Na punta levaba unha rella de ferro, que facían aquí os ferreiros. Se levaba o seu hueco para meter aquí a punta da rabiza. A cualquier hora era a mellor arada que había do arado romano. Pois xa vien os arados de ferro, xa de compra, que iban volteando a terra. Bien, bueno, aquilo para de crúa, para a vima, o de o romano, xa chamaban, que era do 20 de junio ao final do mes. Despois, ao ir setembre, apañaba os tercos, as cortes, onde dormían as vacas, coa palla que había que se mallaba do centeo. Facías a cama a vaca e aquilo transformabas en abono, esterco, chamábamos esterco. Cargábase con un rastro e unha espalladoira para o carro, todas as vacas, levá-lo ao monte, descargá-lo, as mulleres esparexían. Cando estaba a leira esparexida xa, se lle botaba o grau. Facías en belgas, con unha rasteirinha de palla, sí, para saber por onde máis ou menos iba sembrando. Sembraba o grau e volvías a pasar o grau romano. E olvidabaste dela hasta para o ano que ven, este desde setembre, hasta julio do ano que ven, que era a aceitura. Ese era o proceso do pan, sabes? Tiña arada dos santos, a de crúa, a vima, a sementeira e nada máis. Despois deixaron crecer, despois... Despois pasaba o inverno sobre ela, se crecía moito, os días que dependía do inverno como viña, botaba a res. Se veis que botaba unha follada moi grande para que non se te podrise. Pois neste tempo, diciembre, se tiña moita, chamámosle a felpa, botaba a res para as ovellas, para comer aquilo, porque senón se tiña xa moita felpa, coa neve, a
aplastaba e podría. Entonces, como a leira estaba ben enganadas e ben estercadas, daban moito de comer hasta para o inverno para a subella. E outro alimento que se aproveitaba. E xa estaba así hasta que viña a aceitura, que era no mes de julio. Xa estaba agora en sequiña. Sequiña, era cando se secaba. As mulleres, aquí viñan os secadores portugueses, en moitas casas a secar. Viñan de Portugal para... Decía a miña sogra, para descanse, ora este ano ao duro e veio duro, decían os tíos. Ora este ano ao duro e veio duro. Mira, era un duro. O que ganaban polo día, no día. En principio. Por chegar de sol a sol. Decía... É mesmo que viñan antes de... Ainda viñeron a ganar menos duro. Menos duro, porque aquel ano... pesetas, outras pesetas. Aquel ano xa era duro e ben duro. Pero xa viñan dicindo, as tías veo duro e ben duro. Querían ganar duro. Despois xa iban subindo, hasta que a fin xa non era rentable, xa cobraban moito. Despois xa empezaron, nos tivemos unha cosechadora, e a meu irmão, un parabolantador, un traste, ben, pero ainda chegou por aquí xa non. E depois ia meternos nos cabalís. Así que tuve que deixar de sembrar. Porque arrasaban todo. Arrasaban todo. Comíamos. Malhaban todo. Non se podía, non se pode. Non. Pois, vai a cousa. Vai a cousa. Na maneira tradicional de facer as cousas, a xeitura era a mão, imagino. As mulleres sacaban as casas que non metían os senadores porque posibles eran poucos e o homem iba detrás a tanto. E tamén a segado, porque o homem iba a un pouco, segaba, a bastón. Sacaba unha granheira con mi propia palha. Que era prata? Atava o mollo, chamábamos de mollos. Mollas? Mollos. Ah, mollos. Pero xa acabamos o mollo, non penses que era enredondo, xa acaba así. Xa sabías, madera. Daba lle xa, iba lle dando a forma de baixo no brazo, pasaba la, chamábase a grañeira, daba lhe unhas chaves, e non tuvera medo que non se desataba. E era coa propia palha de... Despois xa amontonábase nas leiras, fatíase madocos, chamábase madocos, onde se xuntaba o millor 50 mollos, cada 4 mollos era unha pousada. Un carro vinha cargando 20 pousadas, 80 mollos. Un carro de vacas. E o millor, pois, facías un modoco de 80 mollos, unha galeira. E se a galeira era grande, facías unha aquí, e a outro lado, para había que apañar os mollos de longe, para facer un modoco, porque, non sei do que chovera, para que non se te mollase. Despois xa, ao acabar a aceitura, é que viña a carrexa, pero primeiro había que chegar as leiras todas. E ao mellor tú collías 20 carros de palha e... viña chegando ao mellor un carro por día. Se eran poucas xente... botaba 20 días na aceitura, de julio. Entón, para que non se te mollara, ibas facendo modocos que quedaban ao fin, quedaban colmados. Podía chover o que quixera, a palha de agua non entraba, non tenía nem medo. Pois xa viña a carrexa. A carrexa era as vacas e o amo e a buscar o pan as leiras. E pois xa viña xa a aire, que se chamaba aire, e non mallaba así ainda, tiñas que facer unha mela. Xa calculabas tú sobre os carros que tenes a palha, tiñas que dar tanta roda a mela, mellor unha roda de 10 metros de diámetro, según a palha que colleras. E o mellor é que a mela subía a altura desta casa, eh? Había que tirar os mollos solto da mela. Hasta que te tocaba o día de mallar. En agosto viña a malla. E as mulleres e os homens, de cada casa iban dous a malla. Porque a muller espallada, según saía a palha da máquina, abrazábanse elas, en principio espallábanse,
botaban ya o feixeiro para facer o feixe, e cada feixeiro levaba cinco brazados de cinco mulleres. E dali a subir por unha escada, ao que estábamos falamos antes, o do palleiro. Subiera, ao principio era no xao, pero o palleiro iba subindo. Iba subindo, como se fora unha pirámide, sabe? E pois xa había que subir por unha escada, a volvar os feixes ali. E así era. E a muller, onde saía o grau, con unha baleadeira, chamábase baleadeiras, que se facían de piorro. E ven aquí tengo e non valer do grau, e veño quitar as bolsiñas todas, pero todas non, claro, a maior parte. Pois xa, aquela noite, eu un homo tiña que dormir co montón do grau, porque non dan un bo tempo de limpiarlo. Despois, xa, para outro día, viña unha máquina, a mo tamén, a limpiar aquel grau, un aire. E dali xa iba aos sacos. E aos sacos, o arcaz ou o cousos. Había cousos, era un depósito de pedras, feito de pedra, que estaba o vivir nunha habitación e dali baixaba para a corte. Corte chamase onde estaba o ganado. E tiña unha boca arriba, e por ali botaba o grau. E era, para o couso, para o couso, para estar ali hasta que te fizera falta para ir a moer no inverno. Tinha ali guardadinho, que non entraba un rato, nin un rato, nin cosa ninguna, non entende? Muito trabalho lá. Aí na volta que había que dar. Despois había que nos sacaba polo fondo do couso, con a canaleta. Pero había que nos sacaba outra vez pola boca, con caldeiros. Aí volver a encher os sacos. Encher os caldeiros, já estaba a coñer. A coñer, ia botar os sacos, ia levar o carro, se iba o carro ao moinho, se iba ao burro. Antes, era moi traballoso, todo era moi traballoso. E dentro disso entraba a sementeira das patatas. Era o principal, non? E millo? Millo tamén. Millo, centeo e patata. Era o que máis se collía. Algo de berzas, algo de favas, algún garbazo poucos, pois xa molleras na huerta, tomates, pimentos, lechugas, cebolas, deso si había. Trogazo de casa, con outra bandera. E, por exemplo, antes falou unha terra pa o pan, chamoulle Leira. Sí. E se é unha terra máis pequena para poner unhas berzas? Curtiña. É curtiña. Vale. E se é moi pequena, un horto. Ajá. Onde vamos a ver a casosa. Entón é horto, cortiña, leira. Máis grande que leira xa non? Non. Leira pode ter unha xeira, dúas xeiras, tres xeiras. Unha xeira calculaban se ia 1000 metros. Ajá. Unha xeira queres dicir, o que podía dar unha parexa nunha mañá. Sabes? Cuarado romano. Unha xeira, iso era unha xeira. Calculaban que máis ou menos 1000 metros. E 10 xeiras xa era unha hectárea. Claro. Pero leira era unha hectárea que todos tiñan os ricos. Que era unha casa que chamaban de Urbasteiro. Que era a casa rica. Home, chegou a botar a xente das lendas prados. Sin cobrar. Iba a xente por un plato de caldo, un cacho italiano. A traballar? Chegabas ali, tanta xente ali, e non me faz falta. A xente iba por comer. Claro. Vale. Isto pasou. E os límites entre un terreo e outro, como se sabían? Temos marcos. Marcos de terra. Marcos de terra. E había algún terreo guai ainda que seña dos veciños, que seña comunal? Si, é comunal. Que seña de todo. Si, si. E para que se usa? Antes usábase para o pastoreo do ganado,
para las ovejas y las cabras. Ajá. Había mucha oveja, mucha cabra. Y para traer leña. Bueno, había muchísimas, muchísimas, pero un montón de comunal. Ajá. Y a leña. ¿Se comunal? Sí. Y a leña, aún, que te dije el torgo, era normalmente lo que se gastaba para gastar, queimar todo el barro, también venía todo comunal. Los bomberos. Por ejemplo, aquel bombero que veis ahora ali enfrente é comunal. E hoxe en día ainda se usa, non usa... Pouco ou nada. Ovellas non tenen ninguna, cabras tampouco. Ovellas é que hai un rebaniño delas. Nada, vai para unha leira delas. E cabras non hai. Unha terra que queda sin cultivar dun ano para outro, para que descanse, como lle chaman? Nada. No. Normalmente. Normalmente. Quedou sin descansar. Ah. Baldío no é. Baldío. Porque hai sitio que lhe chaman barbecho, non? Si, sí, teño escoitado. O de Baldío tamén o teño escoitado. Sí. O quedar de relva, quedar de. De polo. De polo. De polo non. De polo teño ido tamén. De polo tamén se dice, deixei a de polo, claro. Sí, deixaste de polo xa, por exemplo. Pero non é que quedar a descansar. A mí eu deixei a de polo que xa non a volvo xa non penso en volver a traballar. Ah, vale. Aí dun ano para outro, sí, porque aquí estar o sembramos chamase unha folla, a outra outra sembramos sempre outra folla. Ya que a folla queda, sí que queda en descansar. Pero se xa en rastrollo, quedan en rastrollo. Pode ser. Deve ser en rastrollo, porque se agacha, non llevo bicho a mirar hasta o ano seguinte. Sí, quedou. Pero aquelas non as sembras, se agachas en julio e non as sembras en setiembre, porque aquela folla é a outra folla. Claro, claro. Claro, é rotativo, sembras, hai unha e despois a outra. Hai unha zona sí, sí. Que está e outra zona toda. Entendo. Esta fruta? Esa é unha mazá. E a árbore que está? Mazaira. Por que noutros sitios é mazeira ou mazanceira? Aquí é mazaira. Aquí é mazaira. Esa é naranja, pero aquí non as fai. Aquí non as fai. Aquí non se dá. E o árbol delas? Será naranja. Naranja, son máis. Porque aquí non existe. Nada, se non se dá, pois nada. E esta? Esa é freixa. E o árbol? Freixar. Freixar. E o que ten dentro, o que é a semente dela, que é duro? Caruña. Caruña. Caruña da freixa. E se é, por exemplo, non sei, dun freixo ou algo así, é caruña da freixa? Caruña. É dunha uva? Semilla. É dunha, o que sei? É dunha mazá, tamén dicimos semilla. Semilla, vale. Moi ben. Esta supoño que tamén é castaña. Castaña, sí. E onde está a castaña, tiro o que pincha? O ourizo. O ourizo. E o árbol? Castiñeiro. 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 E ali en Hermixón dixe castañeiro. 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 E onde hai moitos castiñeiros, como dixamos? Souto. Un souto. Un souto. Moi ben. Esta outra? Esa é a noz. E a árbol? Nogueira. Nogueira. E cando hai unha noz que xa se ve que non que está mal, que non ten peso, que... Como lle di? Está carunchosa. Carunchosa. Cocosa. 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 Normalmente carunchosa. Carunchosa ou cocosa. Estas? Eso é que non. Non se dá, non? Non busques. Feitunas e tal, nada. Nada, sí. O que... Cando eu corto unha rama dunha pereira, por exemplo, para poñela noutra, para que teña aquela... Ah, enxertar. Enxertar. Moi ben. Aquí enxertas moito castiñeiro. Ai, si? Bueno, mazairas, pereiras... Tamén alguna. Pero aquí o castiñeiro, si. É o forte ao norte desta zona, o castiñeiro, aí. É o que máis nos produce. Pois tamén me dixeron ali, si. Que se daba bastante. Isto que crece así
Non é erva, é unha cousa así verde, crece nas pedras, non hai humidade. É o musgo. É o musgo. O musgo das pedras. E hai outros, non ten que ver, pero tamén crecen onde hai humidade. Hai distintas clases. Este coño unha foto así ao pé. Que serán cacabolos? Si, cacabolos. Era un nome xeral para ele. Si, cacabolos. Porque despois hai variedades, sí, non? Sí, pero así en general, sí, cacabolos. Moi ben, entón aí sí que coincide con Ermisenda. Esta planta que ten un cheiro así moi como anís. Ten un cheiro forte. Pode ser fiollo. Coñecen o nome fiollo? No. No. Nin a planta. Pois non sei. Non ten unha vera. Pois igual non, igual non hai, por iso non, non hai. Penso que non hai. Estas fentas. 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 Sí. Cae a fenta e o fento. Hai fenta e fenta. É o que queria preguntar. Pero este é a fenta. Este, o fento é... É que ten un rabo e despois xa bota así como eso. E iso non ten rabo. Sí, vale, non, ten outro color máis. Sí. Vale, vale. É outra, outra forma. E ali en Ermisenda dicen afectos. E afectas. Se é un árbol, unha... Se é ortiga, é moi moi de cidade. Si, sí, é ortiga. E despois, arbustos, antes falou da uz. E hai outro arbusto que bota así esta floriña amarela. Hai de dúas clases, que bota amarela e que bota branquiña a flor. Esta... Copazo, non é? No. Porque xa tampouco ten co... No. Que xe muda? Pode ser. Ou... pode ser xesta? Ou toxo. Non, xesta non. Non é xesta? Xesta... penso que non. Teño aquí da blanca. Non é parecida, Non, non é xesta. Non é xesta. Bueno. Pero... xesta existe moito aquí, é o que máis hai. Conócese, vale. Aquí había costume de facer viño... Pouco, si, sí, algo das parreiras. Bueno, últimamente si, sí, collía a uva en Castilla, non sei que fixamos moitos anos viño. Pero comprando uva fora, pero agora con xa ni se pode beber, xa casi non hai. E cando están as uvas así todas xuntas, como lle chaman? Un carrero. Carrero. Un carrero de uvas. E cando se lle quitan, o que queda? Bagacia. Bagacia. Moi ben. O cango. O cango tamén. Cango. Moi ben. E o que lle gusta moito beber, como lle chama? Borracho. Borracho. Sí. E así. A veces hai outros nomes. A mí non gostei de beber, beber, non son borracha, cuidado. Claro, tamén. Pode ser. Pero normalmente toco de mucho. Sí, señor.